No ano 2006, Mark Millar tróixonos unha serie de cómics do universo Marvel en torno a unha idea clara. Que pasaría se dende o goberno de Estados Unidos se promovese unha lei de control e rexistro de superhumanos? E que o levou a facer tan profunda reflexión? Cuando me fui a Nueva York, pensé encontrarme con mi amorcito. Ella vivía en Nueva York y trabajaba en Torres Gemelas. Este cómic comeza coa masacre de Stanford, un incidente onde un grupo de superhéroes que tiña un reality show se enfrenta a supervilláns terroristas e rematan nunha explosión na que morren 600 personas, das cales 60 eran nenos. A partir dese momento, o goberno de Estados Unidos comeza a legislar para controlar a todas aquelas persoas que teñan superpoderes, maxia ou tecnoloxía superior. É a partir dese momento cando ser bo ou malo non te converte nun heroe ou nun villano, senón estar rexistrado e traballar baixo o control do goberno de Estados Unidos. Aquí Mark Millar preséntanos dúas críticas ao sistema social estadounidense. Por un lado, as iniciativas de control de armas e a postura que moitos americanos teñen ante a liberdade que iso supón, e por outro lado, as políticas de Estados Unidos e o medo despois do 11 de setembro, a guerra de Irak e a reducción de dereitos sociais ás persoas ante o control e a promesa de paz. Esta política de control vémola na figura do héroe supervivente á explosión, quen é sometido a un xuicio público, recibe torturas en prisión e é sometido case a un asesinato público cando vai a declarar. Outro dos elementos a destacar desta novela gráfica é cando Spiderman ensina a súa identidade pública ante as masas. Todo claro por apoiar a Iron Man, que o ve como unha figura paternal a que apoiar. Na adaptación cinematográfica, valéiraselle desa carga política sendo a ONU a cal regula o papel dos superhéroes a nivel mundial e non o goberno de Estados Unidos dentro das súas fronteiras. Preséntasenos, eso sí, o personaxe de Spiderman dentro do UCM, pero non ten esa carga emocional de ver a Spiderman sendo el quen se saque a máscara perante o mundo e expoñéndose a todos os inimigos que foi creando ao longo do tempo. Tamén se elimina o personaxe torturado e levado a xuicio público, que para min é unha das figuras medio anónimas que podes ler e que resultan representativas do que Mark Millar quería criticar con este libro. Se te gustou esta reseña de cómic, dalle like, suscríbete e vémonos na seguinte.